Despois de recibirse ano 2015 unha mención especial, a Asociación Boirense de Empresarios ven de ser distinguida co accésito ao Premio Nacional de Comercio 2019 no apartado de centros comerciais abertos por parte do Ministerio de Industria, Comercio e Turismo. Dende a patronal local destacaron a importancia deste galardón, que premia o traballo realizado nestes anos de cara á modernización e desenvolvemento da actividade comercial. Para nós é un hito moi importante porque competimos con toda España e quedamos de segundos. Cabe recordar que xa no ano 2015 foron os merecedores dunha mención especial e en 4 anos volver a presentarnos e quedar de segundos, pois para nós é unha noticia moi satisfactoria. Dende o Concello destacaron tamén a importancia deste premio, que ven a mostrar o bo traballo realizado pola asociación dende hai moitos anos. Premiados con segundo premio a nivel nacional, di todo, non? Que se está facendo un bo traballo desde fai anos e ora empezas a ver os logros. Dicirvos que sigades así, innovando como innovades. Naturalmente é un compendio de todos, é un compendio dos traballadores do propio AVE, da xunta directiva e dos comerciantes. Vamos a potenciar o comercio local porque creemos que hai que potenciarlo, hai que axudalo e, bueno, desde aquí ánimo, seguir traballando así e próximamente conseguiremos o primer premio. O acto de entrega do distintivo terá lugar o día 18 deste mes de decembro, en Madrid. Un acto que acudirá o presidente da AVE en representación do Centro Comercial Aberto Boiro Aberto, o que acompañará tamén o propio rexedor.